Ola, son María Canosa. Sempre me gustou ler a calquera hora, pero en especial polas noites e cando había pouquiña luz, así que vou vos ler tamén poñendo eu pouca luz, pero deixando que poñades vos todo o que faga falla de iluminación nestas palabras para ver se despois os animades a ler Candorcas e unicornios. E o anaquiño que elixín para vos é o que di así. Ana non se move. A candorca, coas súas manchas brancas que lle ondean como fogos de artificio, xa non se distingue nas augas, pero ela continúa ali en pé, petrificada. Gustalle sentir como o frío da noite se lle vai incrustando na pel ata facelo parte do seu propio corpo. Antes de comezar a tremer, vista a xaqueta que levaba noada polas mangas ao van. Gustaríalle pasar máis tempo coa súa amiga acuática, pero sabe que se non se detén á súa beira é porque non pode. Quizáis outra noite. Xa bota de menos o tacto húmido da súa pel, os bicos que se lle pegan os beizos, os ollos pequeniños mirándoa por dentro para saber se está ben, a ringleira de dentes a que nunca lle tivo medo, agochada, as brincadeiras, as cabriolas, os pinchacarneiros no aire. Hoxe a candorca foise sen nada diso, silandeira discreta como un vento de verán, tal como chegara, preocupada quizáis por algunha presenza que poides descubriles en compaña, cetáceo e nena. E se é por iso, quizáis tampouco el se achegue esta noite. Con todo, Ana decide agardar un pouco máis. Séntase no chan cos pés colgando pola verticalidade da parede rochosa. A mirada quédalle prendida do horizonte perfectamente distinguible baixo o luar. O pouco, escoita o son inconfundible das follas e polas quebrándose baixo os cascos. O trote do unicornio, coas súas patas de antílope, é inconfundible. Ana non se volve para mirar. Chégalle con saber que está aproximándose para emitir un leve sorriso, apenas unha pequena liña curva na boca. Reláxase, pecha os ollos e agarda que lle pouso o fociño no ombreiro como cada noite que se ven. Aí está, co seu alento cálido e reconfortante. Deixes alumiñar polas crinas que ondean o vento. Por que marcharía hoxe xa? Pregunta o licorno. Boto tanto de menos os seus bicos. Certamente, era todo un espectáculo ver a candorca saltar no aire para darlle un bico á rapaza. Ti crees que estará ben? O unicornio non respondeu. En realidade, os dous sabían que cando a candorca non quedaba na beira para acompañalos era porque non podía, igual que cando o licorno non se reunía con eles, ou mesmo se Ana pasaba tempada sen aparecer. Era porque non podían. Acudían á cita cando se precisaban e nunca fallaran para axudarse. Aquel lugar era o seu punto de encontro, o seu refuxio, mais tamén o seu perigo. Se chegasen a topalos, quen sabe o que acontecería? Preferían non tentar a sorte, porque o máis probable é que a amizade dunha nena, unha candorca e un unicornio non fose ben vista. Causaría sorpresa, extrañeza e incredulidade. Nin Ana cría na existencia dos unicornios ata que o coñeceu. Que pasaría se alguén os descubría? Ana non quere pensar niso. Érguese e agárrao polo pescozo. Os dous pechan os ollos para sentir mellor a aperta.